que máis que menos está pensando en preparar os lugares onde descansan eternamente, non, os seus seres queridos, queren telos pois cunha patena, que o nome vende aí, ademais, limpeza total. Pois sí, porque é un costume clásico, este sí que é de sempre, o de ter de cara ao Día de Todos os Santos e Defuntos eses nichos, eses panteóns totalmente limpos, adornados con flores, con candeas. Este é un costume de sempre. Sempre nesta época pois é habitual empezar a ver máis actividade nos cemiterios preparando eses lugares. E claro, dicíamos ao principio do programa que este ano parece que con isto de que o verán se alongou máis, como que non estábamos entrando moito en ambiente. Pero igual éramos nós, Kiko, porque a xente que ten ben grabado no calendario que ten que facer isto, pois xa estaba o tanto, e xa tiñan o mellor as flores encargadas, xa tiñan previsto ir aos cemiterios, xa empezarán a facelo e a preparar todo. Hai que non o pode facer porque o mellor está lonxe ou porque ten algún tipo de dificultade para facelo, e unha cousa que nos chama a atención é que hai empresas especializadas en facer esta limpeza en cemiterios para esas familias ou esa xente que non pode ocuparse. Bueno, pois aí están precisamente para botarnos unha man dunha forma profesional. Estamos en Graíces, na Peroxa. Estás no cemiterio, Alberto Rivero. Sí, felicidades porque pronunciache ben o nome, a min custoume ao longo da maña. Graíces na Peroxa, digo porque baileille gracias, fantástico. Espectacular. O primeiro, reservo para o final da entrevista cando me dedes permiso unha gran noticia. Ostras, pero cando me dedes permiso. Claro, e agora que? Pois ata aquí, no, Alberto, contanos, rematamos. Claro, non vos vou contar nada. Escoitamos Dacio de Aro, que é o responsable de Terra Sacra Servizos Funerarios. Leín ben, Dacio, moi bons días. Hola, bons días. E estamos neste cementerio porque o traballo que teñen estes días todo o ano, porque hai xente teñen que observar as sepulturas de xente que está fora durante todo o ano, pero estes días intensifícase. Con respecto ao que dicíades, agora mesmo, pasando por Ourense, o xa mañá, están todas as floristerías destas plantas de cara a difuntos cheas. Os servicios de venta de agro, pensos e tal, tamén cheos. É dicir, está xa Feliz Difuntos por todas as esquinas a tope. E tamén estáse traballando a tope nos cementerios, non, Dacio? Sí, estes días é cando máis se traballa, esperando para as fechas de Feliz Difuntos. Vamos, o traballo multiplícase por 10 este mes. Este mes incluso tendes un certo atasco de traballo, pero bueno, ídelo sacando como poidades, non? Sí, vámoslo sacando porque a xente tamén anticípase bastante, xa nos chama con algo de tempo porque queren ter limpiña a sepultura para ese día. A maioría xente que está fora na emigración? Hai moita xente que está fora de emigración, chámanos moita xente de Latinoamérica, hai incluso xente que non vai poder vir aos Fieles Difuntos para ver o resultado, pero sí que queren que cando veñan os veciños e todo eso este a sepultura limpa. E chámanos tamén xente de España que está fora de Galicia. E logo xente de aquí tamén que xa por idade ou por cousas dese tipo non poden estar agachadas e limpando e tamén nos chama. Bueno, eu non sei o que se vos veo en a vosa cabeza que co Cris co traballo de limpar unha sepultura. Pero claro, hai nares moi diferentes, porque estou vendo aquí no cemiterio, hai nas pequeniñas, hai nas grandes, hai nichos, todo require traballos diferentes, non, Dacio? Claro, cada sepultura require o seu traballo por a distinta pedra co que está feita, sobre todo, o tempo que ten, e logo moi importante patrimonio. Estes cementerios están a ser parroquiales, están dentro do dominio de patrimonio, e hai que usar uns produtos específicos, non se pode utilizar ningún produto de auga a presión, nin cepillos moi duros, todos os materiais e os líquidos que se usan en específicos para cada pedra teñen que estar autorizados por patrimonio, en fin, leva a súa cousa. Unha sepultura canto vos leva máis ou menos? Pois unha sepultura de medio unhas 2 horas, pero como ben ves hai todo tipo de sepulturas, hai panteóns grandísimos que nos poden levar hasta días, logo se son nichos altos temos que montar andamios e tamén nos leva tempo. Pero unha media de 2 horas é moito tempo, No, pois é o que nos leva. É o que nos leva porque a pedra hai que limpiala a mau. Claro. Normalmente teñen moito musgo, teñen líquenes, a pedra é porosa normalmente. Xa. Entón hai que estar dando a mau. Se pudera dar con auga a presión, pois sí que se tardaría menos, pero como hai que ir a mau para non dañar a pedra, pois... Kiko, lle estaba pensando eu que, claro, non é o mismo unha que limpas todos os anos cunha que está aí sin limpar anos, que tamén algunha desas enfrentastes vos algunha desas, claro. No, moitas, de feito. Temos algunha que seguramente non se tocara na vida, en 100 anos. Ademais, no, igual limpas, pero non coa forza e coa contundencia como os profesionais, non? Que van es profesor. No, claro.
E logo, ademais, como os cementerios parroquiales aquí en Galicia teñen a particularidade de que as sepulturas son en propiedade das familias, hai moitas veces que unha sepultura podese vender a outra familia. Entón, cando se vende, pode ser unha sepultura que ao mellor leva sin usarse moitísimos anos, moitísimos, falo cheo mellor de 50. Eu Hai que deixala nova. Claro, eu imagino-me, Dacio, que outro problema que tendes, que alguén me comentara un día, ahora digo, cheo, vai ao cementerio de Berea, que onde nacín eu, lle a sepultura a cuarta da fila quinta, eso que a través de fotografía o mellor, non? Claro, hoxe en día, gracias a Dios, temos o WhatsApp que axúdanos moitísimo. Cando chegamos ao sitio, antes de limpala, enviamos unha fotografía, confírmanos que esa, porque hai anos xa nos ten pasado de limpar a que non é. Que alegría lle destes a alguén. Sí, sí, digo eu. Bueno, pois isto que está acontecendo, lembro de novo, Terra Sacra, servicios funerarios que se dedican... Que máis fai desa parte disto de limpar nestas épocas? Nos somos enterradores dos cementerios parroquiales. Nos o que facemos, o noso traballo principal é o de enterradores. Enterramos para funerarias, porque aquí nos cementerios parroquiales non hai traballadores municipales. Facemos os entierros todos os días e logo, sobre todo... E desde traxe? E idemos de traxe, por suposto, aunque temos que facer traballos de construción, digamos, temos que ir en traxe vestidos para darlle un respeto aos familiares, claro. Pídenvos levar o cadaleito durante moito tempo, porque agora eso pasou a historia, non? Sácalo da casa a hombros e traelo ao cemento. No, eso sí que se fai. De feito, temos o servicio de porteo, de porteadores. Mais caro, claro. Bueno, sí, eso está... Normalmente vai incluído no servicio funerario. Nada, son os que portean o féretro dentro da iglesia, no velatorio, hasta a sepultura, logo facemos o enterramento. Non sodes funeraria? Non somos funeraria. Sodes servizos fúnebres? No, claro, nosotros somos os que facemos os entierros, os que facemos os porteos, de feito traballamos para funerarias. Falamos moito de morte, a que sí, Kiko e Cris? Sí, claro. Sí, queredes que falemos de vida? Pois Bueno, sí, veña, para todo compensar. está relacionado unha cousa coa Dalle outra, un non? aplauso a Dacio, por favor, un aplauso para Dacio. Para Dacio, aplaudimos. Sí, sí. Dacio, un aplauso. Sí. A ver, Dacio, dalle as gracias e dille por qué. Moitas gracias. No, porque acabo de ser pai por primeira ¡Ah! vez. ¡Qué bonito! Sí. É o que ten, a vida e a morte. Que alegría, pero cando foi? Esta noite? Pois, onte, sí. Oh. Onte a noite. E que tal, como está a criatura? Pois moi ben. E a nai? A verdad que moi contento. A nai sigue no hospital, que daránlle o alta ahora a mediodía, e en canto acabe esta entrevista vou para lá. Outro aplauso para Dacio, temos que dar. Pon, Pois sí, veña. Sí, señor. Pero que Pero digo neno, outro nena... por qué. É un rapaz, é un rapaz. Que se É un chama? rapaz, además, chamase Jesús. Dille por que o outro aplauso. Por qué? Porque na aldea onde vives faía 50 anos que non nacía un neno. Sí, na aldea que vivo vai ser o primeiro neno despois de 50 anos. Pero que Vai vivir historia. aquí, así que... E cal é a aldea? Aldea é Pousada, aquí en Graíces, na Peroxa. Dentro de Graíces, Hai unha aldea? Pousada, Dentro de- Graíces, a Peroxa. E Claro, 50 claro, anos non nacía ningún pequeno ata que naceu Jesús. Non nacía ningún pequeno hasta que naceu Jesús, sí. Bueno, que historia máis bonita. Efectivamente, partimos da morte, que sempre é algo triste e algo cerimonioso e algo que nos leva a reflexión, a festa, a xoldra e alegría dunha vida do nacemento de Jesús. Que bonito. A verdad que sí. Jo, estará vostede Está moi emocionado, emocionadísimo. pois eches de nervioso. Mira que a Dacio todo tranquilote, Sí, tal, sí. e dixe, caramba, ya ahora, cuidado. Sí, a verdad que sí. Estou moi E contento. como é? Cando ven pa É o seu casa primeiro dos días? fillo, Alberto? É o meu primeiro fillo, sí. Ven para casa ahora a mediodía. Vale buscar ahora, cando En acabes canto esta acabe a entrevista vou para lá correndo. E como se ve a vida despois do nacemento dun fillo, Alberto? Dacio. Pois Gracias. cambia radicalmente, a verdade. Eu non sabía, a ver, non tiña experiencia desto, evidentemente o primeiro fillo, pero ves a vida de outra maneira. A verdad que sí. Bueno, xa sabes que terá que ir ao colexio de uns anos, que ir ao colexio da Peroxa. Home, claro, nos apostamos polo rural e quedámonos aquí. Bueno, que oye, pois ben. nada, parabéns, encantounos vir e darche este saúdo e que sigades traballando que estes días tendes traballo da bondo, estamos a 7 días, pero a semana seguro que algún ainda vos vai... O sábado é día 1. O venres 31 de outubro algún chamarate ás 7 da tarde dicindo mira, non me podes limpar mañá e non tendes tempo. Pois terémoslle que decir que non, porque xa estamos hasta arriba. Limpamos un ardez o día prácticamente, así que non podemos máis. Ademais son 10 que si fora no mismo cementerio podense facer, pero como xa vos dixen, son 2 horas por cada sepultura, a provincia de Ourense é inmensa e xa vamos hasta arriba. Deixamos escapar, Dacio. Veña, moitísimas Pequeno, Dacio, un bico moi moitísimas grande, gracias, moi amable. e parabéns, Chao, chao. e a gozalo moito.
Veña, moitísimas gracias, un saludo a todos. Que riquiño, Dacia, que ben Jesús, que alegría, que bonita historia, Alberto. Preciosa, atopámonos con ela de fuciños, é dicir, pero Bueno, con todo o como os cariño do mundo, xornalistas porque teñen que ter ese viñamos a fuciño, outra ese facto. cousa, pero sí, viñamos a outra cousa, pero mira tú, mando vos a unha foto dos dous. Porque non de Jesús, porque Jesús está no outro lado, Claro, e obviamente Jesús, un menor. Jesús deixa Pero aquí descansar, do que xa ten pai, bastante con nacer. Mira, aquí que do custa pai e moito. do avó podemos mandar unha foto. Bueno, o avó tamén anda por aquí, Anda o avó tamén. Podríamos incluir unha foto. Venga, un abrazo grande, Gracias, compañeros. Alberto. Chao. Aí dende Graíces, na Peroxa, en Ourense. Pousada, non? O lugar onde naceu. Sí, creo Esa que sí. pequena aldea dentro de Graíces. Que historia. Bueno, 11:28 minutos, que hoxe temos partidazo especial Galicia en goles, hoxe xoga o